Claudia, Noa, Indra, María e Raquel compoñen o equipo infantil feminino que representará a Galicia no Campeonato de España de Orientación, que se celebra esta fin de semana en Extremadura. Tras meses de duros adestramentos, afrontan esta cita máis como unha experiencia persoal que como un reto. Cando me dixeron, pois fíxeme moita ilusión, porque a verdade é que nunca fora a ningún campeonato español ni nada, e pois estaba moi ben porque íamos xuntas como equipo infantil femenino. E, pois, bueno, espero facelo o mellor posible, pero tampouco vamos a gañar. Son consciente de que non vou quedar de primeira, pero, jova, teño ganas de ir, porque é algo que nunca fixen. E, ademais, é outro sitio a que nunca estuve, e fame moita ilusión. E son experiencias da vida que as vas a ter aí. Ir a un campeonato español é algo moi importante e que o vas a recordar toda a túa vida. Ver o mapa é dicir que sabes chegar a algún lado, ademais pásalo moi ben, porque eu, por exemplo, nos entrenos do monte disfruto moito correndo e non sei, a mí iso é o que máis me gusta. Como que acabas relacionándote con un montón de xente de moitos sitios e a pesar de que non os vexas todos os días, pois como que faz un montón de amigos. Boa parte da responsabilidade de ter iniciado esta aventura recae sobre Alejandra Carro. A súa adestradora considera que a participación neste campeonato é un premio ao esforzo demostrado polas 5 rapazas. Levamos entrenando todas as semanas desde outubro, con chuvia, ciclogénesis, vento, elas querían salir igual, facer mapa. Estivemos facendo todos os mapas de orientación que temos aquí no Concello, que son un montón. Mapas distintos os que se atoparán en Extremadura, polo que partirán xa o mércores pola noite, co fin de realizar unha xornada previa de adestramento. O éxito destas mozas non sería posible tampouco sen o apoio do Centro Educativo, dos pais, do Concello e do Club ADC Arnela, onde está o xerme da afección a este deporte. O Concello darlle noraboa tanto a eles como os pais, como os profesorado, como a directiva do Instituto, e creo que é unha moi boa base para que, así como dixo Alejandra, temos o equipo de orientación ADC Arnela, é unha boa base para que este deporte, que ainda que é minoritario, está en auge, poda ampliar o seu número de federados, sobre todo neste Concello. De seguro que estas 5 deportistas contribúen co seu exemplo a atraer novos adeptos ao fascinante mundo da orientación.